Esta academia, en colaboración ca Fundación Castelao e co seu presidente Miguel Anxo Seixas, que está á miña esquerda e que vai a ser que nos vai a facer a conferencia no día de hoxe, pois damosles, agradecemosles a súa presencia e co mesmo non quero alongarme máis nesta presentación e doulle a palabra a compañeiro académico Xurxo Lobato, que o que de alguma maneira coordinou o que foi toda esta xornada, como digo, ese roteiro que se fixo desde Augusto de Ofrenda Floral a Castelao no Xardín Méndez Núñez ata este remate de conferencia na sede da nosa academia. Xurxo, moitas grazas, presidente. Grazas por académicos, vicepresidente, concelleiro de Cultura da Coruña, grazas a todos por virdes. A verdad que senta ben, despois deste roteiro a contrarreloxo, senta ben estar aquí sentadiño en este cómodo sillón. Pero ben, a verdade é que presentar a Miguel Anxo Seixas a min, dicía yo ahora tomando un café, é o máis complicado para min de toda a tarde, porque somos amigos de vai moitos anos, xa non o sei. Entón eu creo que non por eso non o sei. Entón é complicado. Entón eu aquí vou a remitirme, xa que estamos a falar de Castelao, estamos nunha xornada moi galeguista, vou a chamalo como se chamaban os do Partido Galeguista, os hermanos del Fabrante, vou chamarlle Irmão Miguel Anxo Seixas. Ben, a súa origen, de que ele vive en Santiago, a súa origen é arzuán, de familia moi vencellado ao territorio e moi vencellado ao campo. É licenciado en Historia da Arte pola Universidade de Santiago de Compostela. Tuve a honra de participar a nivel de fotografía xunto con Pepiño Barro, a nivel de diseño, de facer unha das orlas máis orixinais, penso eu, máis orixinais da facultade que se fixo ao longo da Historia, da facultade de Historia. Bueno, para os fagados unha idea, aparecían os retratados e aparecía Carlos Mars, el Pato Donald, Rosalía de Castro, la Bellotero, José Domella. Foi unha obra bastante curiosa e original. Ben, ora xa, en serio, ao falar de Miguel Anxo Seixas hai que facer un resumo moi resumo da súa longa trayectoria de investigación e divulgación. É autor de numerosos libros, entre outros as fotografías de Celso Miguel Ferreiro, de Álvaro Cunqueiro, de Valentín Paz Andrade. Foi comisario da gran exposición que se fixo precisamente na iglesia de San Domingo de Bonaval con motivo do 50 aniversario de Castelao, en colaboración financiada por Fundación Caixa Galicia, en colaboración con o Museo de Pontevedra, colaboraba tamén con o noso compañero académico Carlos Valle, e foi no ano 2000. Fixo tamén exposición sobre Luis Soane, Buenos Aires, escenarios Luis Soane, na Fundación Luis Soane. Fixo, entre outras, unha exposición itinerante por Galicia sobre o himno galego, co título O himno, os tempos son chegados, para a Xunta de Galicia. E tamén ten algo moi relacionado coa fotografía en Galicia, e que eu creo que é moi importante, porque foi o comisario e o orgallador de Unha mirada de antano, fotografías de Ruth Martín Anderson en Galicia, nunha exposición e publicación que coordinou a través da Fundación Caixa Galicia e da Spanish Society of America. Ainda está a exposición por aí itinerante, seguramente a veredes, o libro creo que se vai na segunda edición, e ás veces a xente se esquece de dicir que ese traballo tamén foi de Miguel Anxo Seixas. Outro aspecto do seu territorio intelectual e tamén o da moda. Curiosamente, para a Cidade de Cultura encargaron unha exposición co título de Confío en Galicia, vestir Galicia, vestir o mundo. Unha exposición interesantísima tamén sobre un pouco a historia da vestimenta e do traxe en Galicia. Fixo outra exposición na Cidade de Cultura, Castelao Magistral, e a súa gran obra, realmente que é apabullante, por decirlo de unha maneira así moi directa, son os tres tomos que editou a Editorial Galaxia con máis de 5.000 páxinas, donde fai un
recopilatorio da vida de Castelao, que non sei se hai algo que se hubiera escapado, penso que era, non? Eses 3 tomos son o que foi a tesis doctoral de Miguel Anxo, que o nome da tesis era Alfonso Daniel Manuel Rodríguez Castelao, biografía dun constructor da nación, editado na Revista de Santiago. Miguel Anxo, ademais, ten outra faceta máis, sabiche, fotografía, Castelao, moda, e ten outra faceta máis que o tema que non ten que ver ca faceta intelectual, pero si empresarial. O xestor dirixe unha granxa das máis importantes de Galicia, que a que contribuye a que exista unha marca de leite, que posiblemente conoceredes todos. Un pouquinho de publicidade tampouco está mal. Ben, o importante é que vemos que cultura, agricultura. Vemos que a vaca, símbolo de Galicia, Castelao, símbolo de Galicia. En resumen, temos a Miguel Anxo Seixas, que se convirte él en sí mesmo como un compendio da identidade do país. Bueno, ao que imos. Moitas gracias, Seixas, por estar aquí, por participar ca túa xerosidade sempre, ca Fundación Castelao, que este colaborando ca nosa academia, me parece fantástico, neste ano Castelao. Como sabedes, a academia dedicou un dos días das artes galegas a Castelao tamén. Castelao sempre está presente na academia, e hoxe vai estar presente de outra maneira, que é a través do seu testaferro na vida, que é Miguel Anxo Seixas. Moitas gracias. Moitas gracias. Boas noites, gracias por virdes. Os meus parabéns á entidade anfitrioa deste ano, que está de cumpleanos, que cumpre 175 anos, o sea que os meus parabéns e as miñas felicitacións polas actividades que estade desenvolvendo e pola importancia que tedes para a arte galega. Tiña 2 censuras o acto de hoxe. Un é non te pases de 3/4 de hora, e a segunda, non empeces no neolítico. Por 2 persoas. Pois non vou empezar no neolítico, vou empezar no paleolítico. Hai 35.000 anos, na cova de Irós, mentres uns homiños estaban cunhas lascas facendo unhas ferramentas, facendo uns útiles, uns sabeños, uns instrumentos para valerse, uns expertos ou expertas nunhas paredes con un graxa animal e con carbón debuxaban uns animais. Non temos testemunhas anteriores das primeiras ilustracións que se fixeron en Galicia, pero esa é das primeiras que temos. Hai unha diferencia entre os que estaban facendo esas lascas, que eran uns técnicos que buscaban esa ferramenta axeitada para poder utilizar, e os outros que estaban, ou outras, que estaban facendo as pinturas. Xa temos desde a antigüedade esas 2 diferencias. Hai unha arte útil e hai unha arte inútil. Inútil. Curiosamente, nesa época non sabemos por qué, e xa antes calquera cova que collades, calquera arte prehistórica, porque o home quere deixar unha pegada, porque o home quere marcar, porque o home quere singularizar algo que xa está ben. Porque si a diferencia entre arte e artesanía é que a arte é inútil, pero a artesanía é ese cacharro, esa ámboa, esa tinalla, ese obxeto calquera que non necesita ningún tipo de adubío, ni ningún tipo de aditamento, porque os homes lle poñemos un dibuxiño, facemos unhas incisións, porque esas mulleres, eses nenos que estarían na cova se tatuaban e se pintaban, porque se marcaban. É algo que non teño unha explicación ni non encontrei ata agora para saber por que nace a arte, pero é algo que é un proxecto estético que de cando en vez se practica, e que se practica en todas as culturas do mundo. Cando falo de arte, falo da arte tanto sexa musical ou interpretativa, como sexa da arte en as distintas formas. O home ten ese prodigio, por decirlo así, de usar a lingua,
que é unha arte, e ao mesmo tempo ten o prodixio de coller instrumentos e traballalos. Hai un refrán galego que di: o lecer fai culler. Estaban aburridos, hai máis tempo, temos tempo para meterlle un adorno, é un desexo de personalizar, é un desexo de facer algo presente, porque non deixa de ser algo que ti marcas e que en certo sentido intervés sobre el, e de alguna maneira estás mandando unha mensaxe que aos mellor outras persoas poden percibir. Sabes que é desa persoa porque a marcou, porque a singularizou, porque é como unha asignatura que tivese feita, algo ten esa peza para ser así. Sempre facemos algo, estamos aburridos na casa ou nunha conferencia como a de hoxe, por exemplo, temos un boli, empezamos a coller o boli, empezamos a dibuixar na folla. A arte está aí, acompañounos desde sempre como nos acompañou a linguaxe e forma parte desas maravillas ou desas regalías que nos ofrecen os antepasados e que nos ofrece esta Academia de Belas Artes, que por eso se chama de Belas Artes. Entón temos unha arte útil, que é a artesanía, a práctica, a técnica, e temos unha arte inútil, que é esa arte desas persoas expertas que facían eses dibuxiños nas paredes. Seguiu esa tradición de facer dibuxos, de facer arte, e si nós, que somos herdeiros da cultura hebraica, buscamos unha referencia sobre a arte, vemos que todas as culturas, como os dixen ali, teñen intervencións artísticas. Pero na Biblia, no ano 1400 antes de Cristo, Moisés, como nos conta no Éxodo, fixo unha subidiña ao monte Sinaí porque estaba en tratos con un deus onde xa el quere impoñer o monoteísmo, e mentres ele estaba no Sinaí, a Aarón douselles por facer unha escultura que é un xato, un cucho, unha cuxa, un becerro de ouro. Cando baixou Moisés, enfadouse coa tribo que acababa de facer esa peza e mandou destruíla. Xa vemos que a alguén lle molesta que haxa unha arte, que sexa interpretada ou que poda indicar un culto ou unha desviación. É dicir, xa hai un interés en decir que a arte pode ter un poder, que a arte pode ser algo que non é recomendable, ou pode practicarse unha censura. É o que vai crear despois en algunhas culturas, sobre todo na islámica e na protestante máis tarde, ese aniconismo. É dicir, hai culturas que non permiten a representación de imaxes. Os islám non ten imaxes e os protestantes tampouco ten. Despois tamén vai haber unha protesta nos bizantinos contra as imaxes. Esopo, que é un autor griego en torno no ano 550, ten unhas fábulas que están traducidas ao galego en edicións Lai o Vento, que se poden ler en galego, que conta a historia de un home e un león. Un home e un león ian discutindo de quen era máis forte, de quen era máis fornido, de quen era máis corpazudo, de quen tiña máis enerxía, quen tiña máis vigor e tal. Entón, cando estaban así discutindo, o home, para convencelo, levou nunha galería de arte e enseñoulle un home collendo un león e destrozando, e se outra unha pintura onde se vía outro home esnaquizado por outro, un león esnaquizado por outro home. Pasaba outra escena no outro lado e víase outro león todo acoitelado, todos os leóns estaban desfeitos. Entón dixo, mira, é mellor que non sigamos discutindo, porque como que mostra a arte e desta galería, pois non tens nada que facer. Entón o león contestou, é que os leóns non facemos esculturas. Esopo o que nos pretende dicir é que a arte pode mentir. Nesa galería de arte sempre ganaba o home, cando o normal é que ganase o león. Pero podemos manipular a realidade, pode ser falsa, non ten por que ser unha verdade. A arte non ten por que contar a verdade. Isto preocupoulle especialmente a Platón, que no torno ao 350 di que hai algunhas artes que non son recomendables. Platón, que busca a idea
que é a idea sublime, di isto pode reencarnarse e pode imitarse pola realidade, pero é unha imitación, é un sucedáneo. O importante é a idea. Todo o que fagamos en arte é unha mala idea. E ademais hai artes que son un pouco brandas ou que non son tan vigorosas, que pode influir nas persoas. Entón xa é o primeiro en practicar a idea de que a arte, certo tipo de artes non son recomendables, con toda a trascendencia que ten Platón. Hai algún filósofo que di que a historia da filosofía non é máis que un libro de notas engadido a todo o que dixo Platón. Entón, a arte, con todo, seguiu practicándose nas distintas culturas, unhas con máis competencia, outros con menos competencia, porque é importante. A arte é forma, hai que saber manipular. Hai persoas máis destras, hai persoas que manexan mellor esa capacidade para representar o que sexa ou para interpretar o que sexa, e vimos encontrando culturas pois máis evoluídas ou máis con obras máis consagradas ou non. Ese é o caso de Grecia, que vemos que hai un camiño sempre de superación, de competencia e de mellora. Non é o caso de Grecia. Grecia vai quedar anquilosada porque non lle interesa que evolucionar. Sin embargo, no mundo grego a competencia ten que seguir, como vai haber competencia no Renacemento, ben que quen é mellor. Non hai unha evolución, hai un perfeccionamento nese arte de imitar. Pero dentro da Igrexa galega, houve tamén protestas por parte en algúns concilios contra a representación das figuras. Entón, ao final, resolveuse no concilio de Nicea, no segundo concilio de Nicea, no 778, donde algunhas persoas eran que condenaban as imaxes, pois ao final acabaron aprobando que se podía usar as imaxes sen caer na idolatría, pero en todo caso aceptando a iconodulia, é dicir, veneración, pero non en todo caso as imaxes excesivas. Como non somos fillos da Igrexa, o reino suevo desde o 456 pasouse ao cristianismo, pois ese reino suevo que houve aquí vai nos permitir que a Igrexa sexa autora de imaxes constante hasta 1835, que ten lugar a desamortización. Case toda a arte que temos galega é religiosa. Gracias a que a Igrexa apostou por a imaxe, temos tradicións de imaxe. Case non hai imaxes profanas, poucas, ou non temos imaxes laicas. O importante é que temos arte religiosa. Pois ben, a partir de 1835 en Galicia, como xa a Igrexa non contrataba os imaxineiros, non contrataba os músicos, non contrataba os pintores, empezaron a traballar e a crear unha arte profana a partir de 1835. E son esas figuras de Genaro Pérez Villamil, Dionisio Fierros e outros que van ir seguindo, que van ir creando unha arte galega a partir de 1835. De tal maneira que, se chegamos a Castelao, que chega en 1886, Castelao nace nunha vía rianxeira, sin formación. A única formación que ten é a Igrexa. El vai á Igrexa, ve os santos da Igrexa, conoce esa arte religiosa. El foi diácono na Igrexa, axudaba o cura. Entón, a formación que ten Castelao é de autodidacta. Entón, non ten unha mala formación. Despois marcha en 1896 a Pampa, e cando volve vai estudiar no Instituto de Bacharelato de Santiago, o bacharelato en 2 anos. E ali xa ten un profesor de dibuixo. Nas asignaturas que ten, na Praza de Mazarelo, xa ten a asignatura de dibuixo que é Enxeñaría en Diálogo. Pero xa Castelao dibuixaba autonomamente cando xa vai a apuntarse á Facultade de Medicina en 1903, que foi a carreira entre 1903 e 1906, pois el xa dibuxa, e cando se ve cos compañeiros no Café Colón, que é un café que hai na Praza do Toural, pois Castelao nas mesas de mármore, cando os demais andaban falando dos seus proxectos literarios e cando soñaban con ser escritores, pois Castelao nas mesas de mármore dese café empezou a facer uns dibuxiños que a xente chamaba a atención, e o camarero cando pasaba por ali non nos borraba, e empezou a facerse famoso. A xente pasaba polo café por ver os dibuxos que Castelao facía en col das mesas de mármore, e chamoulle el barbero municipal, el barbero.
Entón, Castelo xa ganou fama, empezou facendo caricaturas dos profesores, empezou a expoñer nos bares non había galerías de arte, empezou a expoñer nos distintos puntos da cidade esas caricaturas. Porque Castelao, nese momento que lle interesa é a caricatura. Castelao interesalle porque cree que é o que mellor capta as persoas, que é como se as persoas fosen unha noz ou unha abelá, e dentro deso ou unha ourizo, e hai que quitarlle esa personalidade que hai dentro, ou eso singular que hai dentro, que é eso que non está fora. Esa é unha tradición que xa ven desde o Renacemento e tamén, sobre todo, o mundo do romanticismo, que creen que as persoas expresas a través dos sentimentos, e hai que acceder a eses sentimentos para poder sacalos, e que non ten que ver moito a pericia artística. É unha concepción renacentista. Entón, Castelao, en 1909, empeza a facer unhas debuxiños que lle di o seu compañeiro de pupitre, Montero Mejuto, manda a unha revista que hai en Vigo que se chama Vida Gallega. E Castelao xa manda uns dibuxiños que son cómicos para as capas desa revista que se chama Vida Gallega. O importante é que Castelao nese momento xa colle o debuxo e ponlle un texto. Esa é unha combinación que se vai dar en Castelao continuamente. Castelao vai facer principalmente dibuxos e van ter un texto. O problema das caricaturas, como decían daquela, é que pensan cos pés. Pois Castelao vai nas facer pensar cos pés. Entón, aí hai unha combinación que xa é moi importante. En 1910, el xa vai para Madrid, porque xa ten que expone na exposición regional galega unha acuarela que se chama Cuento de Ciegos, e Castelao nese momento quere ser paisaxista, pero ao mesmo tempo fai caricaturas. En 1910 vai a Madrid, e en Madrid non escoita as ideas de Madrid, non se quere quedar na capital, como se quedaran tantos artistas e tantas xente destacada de Galicia, e decide volver a Galicia para apostar por Galicia. Ali actúa como un ilustrador, pero non se quere quedar. Entón, ao volver para aquí, en 1911, vai facer unha conferencia que se publica en Vigo que se chama Algo acerca de la caricatura. É unha conferencia que dá en Vigo en 1911, e aí el xa escribe, Castelao convértese en teórico, en donde di que, eso que vos anticipei antes, de que a imaxe hai que sacala das persoas, hai que sacar a esa caricatura. De feito, ten un dibuixo que di, a veces o retrato non é tan cruel como unha caricatura. É dicir, hai cousas que poden ter unha apariencia exterior desagradable ou fea, e sin embargo ele é capaz de encontrar esa beleza interior ou esa expresión que pode ter. Entonces, esa é a conferencia onde vai usar os técnicos as teorías románticas, como vos dixen antes. Tiña aquí unha frase que vos ia dicir, unha frase, por exemplo, usada por Gerard de Nerval, dice: un espíritu puro crece bajo la corteza de las piedras. Esa é a teoría romántica que procura buscar na paisaxe, en todo o que hai ese modelo ideal. É como se a idea platónica ainda pairara ou estivera presente en todos eles, é dicir, dentro desa natureza hai algo invisible que a arte ten que captar e que ten que rescatar. Ele, ao mesmo tempo, nesa conferencia, e traio unha frase quitada dele, dice: en nuestro tiempo el arte, para serlo, ha de ser serio, y penetrando en el mundo interior tratará de modificar nuestros sentimientos en el sentido del bien. Así será útil. É interesante decir que Castelao quere unha arte inútil, e a arte caracterízase por ser útil. El quere facer da arte algo útil, e por un lado encontrase que quere ser paisaxista, que é unha arte inútil, porque o único que fai é destacar un aspecto da paisaxe galega, algo que simboliza a Galicia, algo que é unha especie de convenio ou acordo entre todos para decir isto é paisaxe, isto é galego, como cando hai unha música galega ten unhas características para que a xente pode identificar. Entón hai todas as nacións do mundo teñen uns elementos que usan de cando en vez para que ti podas identificar e podas saber que eso é galego. De tal maneira que ele vai seguir por esa liña. En 1912, que é cando ten lugar a exposición en Madrid, expón por primeira vez, a arte galega expón por primeira vez en
Madrid, e pode xa falar de unha tradición galega porque por primeira vez hai artistas que desde con distintas temáticas pois mostran o seu aspecto galego. Pero Castelao sigue con esa teima de encontrar o que é útil. Os labregos, a cultura labrega, ten un refrán que di: bonito que non é bo, nin bonito nin bo. É dicir, para un labrego o que non é útil non ten sentido, non poden ter arte inútil. Entón Castelao, pensando un pouco nesa mesma filosofía e o que vos contaba antes das covas de Eirós, da cova de Eirós, pois hai que buscar esa maneira de encontrar esa arte que poida ser útil. Entón, en 1914 empeza a colaborar cun xornal de Buenos Aires que se chamaba La Voz de Galicia, e mandan uns dibuxos que xa son diferentes aos que facía para a vida gallega. Son uns dibuxos que se chaman Cosas de la Vida, e donde as persoas xa pensan, xa son enxeñosas, xa hai unha maneira de Castelao neses dibuxos e neses pés donde a xente ten que pensar, donde a xente non ten que rir, ten que sorrir, donde a xente ten que descubrir xa ese enxeño, esa mensaxe que Castelao ten, unha mensaxe ética, porque di, isto é así, pero é mellorable, podemos cambiálo, nós tamén somos culpables das cousas que nos pasan, non podemos botar de culpa de fora, de tal maneira que Castelao empeza a facer esa obra. Pero que ese ano 1914, el, que tomou unha cunca de leite en algún momento, colleu unha tuberculose. Esa tuberculose creoulle unha infección na vista e creoulle unha corioretinite. A corioretinite permite que Castelao non poda ver e que Castelao renuncie a convertirse nese paisaxista e nese pintor que quería ser, vai se someter a un tratamento moi duro, vai ir perdendo pouco a pouco a vista que ten e busca un oficio, o oficio é facerse funcionario e presentase unhas prazas de estadística e acaba sendo destinado a Pontevedra, non? Entón, ese Castelao funcionario quere seguir pintando, aínda que en 1915 premiado na exposición de Madrid con un cadro, con unha acuarela, pois a liña principal é continuar facendo o dibuixo. Pero por que fai o dibuixo? Porque é consciente que digue, se eu sigo facendo unha arte inútil, se eu sigo facendo unha arte minoritaria para que me premien en Madrid, ou para unha minoría, ou para unha burguesía que me compre esa obra, vou esquecer o destinatario que me interesa a min, que é o povo galego. Entón vou buscar a maneira de achegar a arte ás persoas. E cal é a maneira máis barata que teño eu de chegar a xente? Entón decide achegarse a xente igual que fixera con La Voz de Galicia de Buenos Aires a través do xornal. E vou facer dibuxos que saian na prensa, que os xornais a xente pode compralos, a xente pode recortalos, a xente pode coleccionalos, e Castelao empeza xa unha relación co povo galego onde vai retratando as mulleres, os homes, e ao mesmo tempo vai expoñendo lingua, vai dando visibilidade, vai nos dignificando a través da lingua, de tal maneira que os galegos que non ían ás galerías de arte, que non podían ir a eses centros culturais, van ver a través da prensa, a través de cousas da vida, o que opinaba Castelao, como os dibuixaba Castelao, e identificábanse, hai unha identificación entre Castelao, entre a imaxe e os textos. Entón Castelao fíxose famoso, era moi común usar a frase cousas da vida por Castelao, e Castelao sigue nese proxecto. Pero é un proxecto útil, porque quere que a xente pense, quere coller a eses excluídos da lingua, da literatura, creadores da literatura oral, que é a que vai celebrar este ano a Academia Galega, queres darlle esa dignidade. Entón, hai unha osmos igual que Rosalía, cando colle os cantares galegos, cando colle as cancións galegas, e lle dá ese plus de altura e convírtese na grande escritora galega. Entón, Castelao vai continuar con ese labor. En 1917 publica ese folleto algo acerca de la caricatura,
e vai se convertir en profesor de instituto en Pontevedra en 1917 e integrase nas Irmandades da Fala, polo cal vai seguir usando os dibuixos para publicar eses dibuixos na nosa terra, en el Ideal, en el Noroeste, e pois veremos que no 22 no Galicia e a partir do 26 en el pueblo gallego. Entón hai ese interés de Castelao. Ao mesmo tempo, Castelao, naquela altura en que misturaba desde vida gallega a imaxe e o texto, hai un momento en que quere escribir e convértese en polímata. Polímata é esa persoa que é moi competente en varios campos. Entón, ese Castelao, que era bo dibuixante, convértese en escritor, pero non publica. En ese momento escribe un relato que se chama, en 1909, que se chama O Segredo, pero en ese momento hai o Castelao que por un lado fai dibuixos, como uns pés, como os dixen antes, e hai o Castelao que se dedica a facer literatura, pero escondea. Boa literatura, pero escondea. O que me interesaba, que o que viña agora, é que en 1918 escribe un microrelato, porque ele é o creador do microrelato, que se chama Peito de Lobo, que publica en 1919. O que me interesaba deste texto de Peito de Lobo, que yo se iba a ler, pero como vou mal de tempo, vou yo resumir, el, en Rianxo, hai unhas festas, hai unha persoa que non é moi agraciada físicamente, que é máis ben feucho, laída, perdón, e el decide facerlle unha caricatura un pouco, como se fora un cabezudo, un pouco mellorado, é dicir, non lle vou cargar as tintas, non vou facer tan realista, e sácao. E cando o protagonista se encontra con el, queda decepcionado porque non se parece a él. O que era feucho dille, mire, este non son eu, tes que me vou facer ben. Entonces, Castelao, sorprendente, falle outro ano que ven, o ano seguinte, perdón, falle outra caricatura case cuspida, moi ben remedada, o que se parece a hacer. O sea, Castelao é consciente de que a arte pode imitar ou pode ser bastante verosímil en comparación co modelo que tal. E o personaxe queda tan encantado que lle contesta a Castelao: fíxese no cabezudo e repare en min. O cabezudo son eu. Hai identificación, hai verdade, hai conexión. En 1919 dá unha conferencia, publica un libro que lle publica a editorial aquí en el Noreste de La Coruña, que se chama Arte e Galeguismo. E volve a decir el que non quere unha arte imitativa, volve a ser platónico, quere unha arte diferente. Disimulen, que se di en Ourense, ou perdón, non ten sentido imitar a realidade. Está coa teoría de Platón de que hai que facer algo que teña sentimento ou que sea algo expresivo, pero que non sea tal. Entón, el di nesa conferencia: se o arte non fose máis que a copia da natureza obxectiva e a mí me desen a escoller entre un lenzo imitando unha sandía e unha sandía verdadeira, eu collía a sandía, a non ser que vendéndolle o lenzo a calquera rico podese mercar moitas sandías, pois daquela collería o lenzo. Non lle interesa unha arte imitativa. Por qué? Porque na arte hai tres teorías. Hai a teoría máxica, que eu fago nunha cova un animal ou calquera osa e pode ser un ritual máxico para conseguir algo, como pode ser os esvotos nas igrexas, que non deixa de ser un ritual máxico. Ali encontramos esculturas e imaxes, ese ritual. E pasa hai outro que a arte que imita ou que ten que imitar perfectamente a natureza. É o que sale na obra de Hamlet, de Shakespeare, Hamlet, de 1600, que di que hai que poñer un espello diante da natureza. Eso é imitar, e canto mellor imites, mellor o faz. Pero, sin embargo, durante o romanticismo se vos dixe que hai un interés en evocar o sentimento, evocar a expresión, tratar de encontrar esa non importa a competencia, senón esa imaxen de paixón ou de trascendencia que poda transmitir o artista, e el quere, o artista ten que transmitir esas emocións, pero transmitiras con sinceridade, non como se fóramos un Beethoven ou algo así. Teñen que ser unhas intervencións
xenuínas. De tal maneira que nesa conferencia el di que en min perdeuse un pintor e non o sinto, abofé, pois gozo moito máis tendo dentro de min as obras que non hei de faguer do que gozaría faguendo obras que non levase dentro, que non sentise, ven a decir. En 1920, xa lles contei, despois expón aquí na Coruña, e ten unha conferencia que se chama Humorismo, dibuixo humorístico e caricatura, que despois vai chamar Un ollo do vidro, e el di que por encima do progreso, que non lle interesa, está a perfección. Castelao cree na arte útil e cree na perfección. En 1920 xa conxuga os dous elementos, inventa unha cousa que se chama cousa, que é un texto que leva unha ilustración, ou unha ilustración que leva un texto. Non lles sei decir porque son textos que van xustapostos, van sempre a ilustración correspondente e o texto que o acompaña. Entón, esa é outra creación propiamente dele. En 1922, e voulle contar o mesmo, bueno, eu vou contar, voulle decir, en 1922 volve a facer outro relato. O relato chamase O retrato. Están cansado de ilo e debía de lelo, pero ando mal de tempo. Ele é médico, exerce en Pontevedra. Unha noite, Melchor, o pai dun rapaz que está moi enfermo, chamo para que acuda á súa casa. Castelao bota man do estoxo donde tiña os trebellos de medicina, os poucos que tería, e marcha para a casa do enfermillo onde se encontra con un rapaz doente, demacrado, mal aspecto, que xa non tiña moitas posibilidades de seguir dun rapaz que lle debía a vida a morte. Entón Castelao vai sacar a ferramenta e dixe: non, eu quero que mo debuxe. Entón Castelao colle, ponse a facer un dibuxiño e pinta o rapaz pálido, enfermo, doente, casi como se fose algo exacto, verídico, a verdade. Enseña yo ao pai e dixe: este non é o meu fillo. Eu non sei o fillo. Volve a mirar, apuntar, vou a xa. Este non é o meu fillo. Castelao dase conta e colle, empeza a dibuixar e pinta un neno precioso, lindísimo. Empeza a dibuixar un neno precioso, lindísimo, moi velido, encantador, parecía un anxo. E enséñallo e di: aquí está o seu fillo. Este sí que é o meu fillo. A arte minte. No cabezudo contou a verdade neste algo para que o pai se identificase co fillo, consideraba que ese fillo era o real. Ese retrato que non se parecía era o que ele quería. En 1924, vou avanzando, en 1924 temos o Castelao da etnografía, que se vai integrar no Seminario de Estudos Galegos, vai facer estudiar os cruceiros, entón o aspecto etnográfico é o máis importante para ele. En 1926 pásalle algo que ten que ver coa súa biografía. El, cando nace en 1886, nace en xaneiro, 29 de xaneiro, resista no 30, pero nace o 29, para aclararlo, porque sempre hai problemas cando nace o 29, pero resista no 30. En maio, o pai xa, como di o refrán, o que non ten ves, ten pés. Colle un barco e marcha para a emigración para granar o pan para poder sacar adiante a familia que acaba de formar. E vai estar uns anos na emigración. Entón Castelao é educado cos avós, como a maioría dos galegos, e para el tiña dúas nais, a súa nai e a avó. Ese Castelao que está ali solo recordaba que tiña na casa un retrato de seu pai que lle mandou, como todos os galegos que iban para América, mandabanlle unha foto e recordaba que había un retrato. Neste conto de Castelao, que se chama O pai de Migueliño, pois hai un rapaciño que de vez en cando na casa tiña o retrato do pai, iba subindo e subíase unha cadeira para velo, para recordalo e tal. E chega un momento en que o pai por fin vai volver, e cando volve da emigración
ponse no porto de Vigo a esperar a todas as persoas. Entón, cada vez que ve un home moi guapo, aposto, ben vestido, vai ali e pensa que é o pai, porque é o máis parecido que ten o retrato. Sigue mirando, ve outro, ten que ser este, tampouco é. Vai andando, vai correndo, e cando xa non quedan persoas que sigan baixando, baixa un home demacrado, doente, enfermo, con mal aspecto, frouxo, fraco. Era o pai de Miguel. Outra demostración de que ese retrato que lle fixeran ou que el se puxera con aqueles adubíos de rico ou de persoa de bo aspecto non coincidía coa realidade. O mesmo pasa ese mesmo ano en que ten un contiño que se chama Dende a fiesta da Torre a Condesiña, donde hai unha condesiña que din que probablemente morrese de amores, de que tiña un amor cunha persoa e que non lle correspondeu e que ela morreu desa enfermidade amorosa ou psicolóxica ou algo así. E un día veñen uns científicos e remexen dentro da tumba e investigan e descubren que ao final dentro da tumba, unha vez que fan a análise, descubren un montón de bebidas de cereixa. Resulta que esa condesiña, que non era condesiña, morrera dunha enchente de cereixas. E entón Castelao di, hai persoas que non saben calar. É dicir, outra realidade que temos unha imaxen dela, interpretada artísticamente a través da arte oral, pero que non coincide coa realidade daquela enchenta de cereixas. En 1929 viaxa a Bretaña para estudiar os coceiros, é o Castelao etnógrafo que lles dixen al. En 1930 dá unha conferencia en Vigo que se chama O galeguismo na arte, donde aí ten unha teoría xa que como profesor, como alumno de anatomía, xoga co corazón, porque o corazón hai dúas forzas, hai unha que se chama a forza simpática e a forza frénica, e el di que a arte ten que ter unha conxunción entre esas dúas tensións, ese arre que anima, pero ao mesmo tempo algo que a ten que frear para que poda seguir funcionando. Entón, el cree que hai que haber un equilibrio entre esas dúas artes. En 1931 publica un contiño, non o publica, escribiu, que se chama Memoria Histórica. El pertencía ao Museo de Pontevedra, o Museo de Pontevedra fundárase no ano 1927. Había un erudito en Pontevedra que se chamaba Casto San Pedro. As persoas en Pontevedra, cando encontraba algún trasto por aí, e iso leva yo a Casto San Pedro, porque coleccionaba todas as antigüidades, recollía tamén cantigas, ao mesmo tempo, e tiña na casa unha especie de gabinete de curiosidades onde quedaba todo. Entón, na Praza da Ferrería, cando van descubrir que hai unha fonte que volveuse a colocar ali, porque naquel momento desmontárase, e el decide que había que volver a instalar a fonte na praza. Cando van montar a fonte, encontran os anacos da fonte ciscados, a estereotomía toda da pedra, e resulta que falta o cano central, o chafariz, onde pasa o chafariz, pois ese non faltaba. E decide montala igual. Entón, ocurrese ir a falar cun veciño que levaba 30 anos ali, en fronte, vivindo naquela praza, que se chamaba Cousiño. Entón deciden falar con Cousiño e dinlle: Cousiño, necesitamos reconstruir o cano central porque non é o único que nos falta. Cando vayan a virar, que además ese cano é o único que se ve recente, que se ve que non ten o paso do tempo, non ten esa marca. E dixo: eu levo 33 anos indo a esta fonte case todos os días, coñezo o cano a perfección, debuxo yo eu. E póñense a falar con el fai o debuxiño do cano, e fan o cano, ou falan con canteiro, póñeno e inauguran a fonte. E pasado certo tempo aparece o cano que faltaba. Non se parecía nada ao que debuxara cousa. A memoria mente. A arte tamén pode mentir. El pensaba que sabía. E el, pois, fai unha ironía aí,
con ese tema. Ten un argumento parecido no ano 31 tamén, que é un argumento para unha farsa de teatro, unha careta, que é unha persona que é ruín, que pon unha careta de boa persona, entra nunha casa e a través dese aspecto exterior de boa persoa, pois fai unha serie de falcatruadas dentro desa casa precisamente porque esa careta daba un aspecto que non tiña. O que lles quería decir con todo isto é que hai un Castelao que vai xogando coa literatura e coa arte, un Castelao teórico da arte, que cree que a arte ten que ser útil e que usou a literatura para decir que moitas veces a arte non cumpre con ese fin. Porque a arte ten un poder e, como decía Oscar Wilde, non hai nada que a arte non poda santificar. E isto sabe moi ben o poder e sabe moi ben a Igrexa, que moitas veces éticamente non se usa como se debe a arte. A veces as mensaxes da arte éticamente non son as recomendables e a veces as recepcións que se fai por parte da arte tampouco son boas. Con isto quería casi ir poñéndolle cabo a exposición dicíndolle que Castelao militou sempre nun sentido da arte que fose útil para transformar Galicia e para mellorar o mundo, para loitar contra a injustiza, para que seamos mellores. Rilke ten un poema que se chama Diante dun torso grego, donde di que hai algunhas artistas que fan obras que nos transforman, que esa arte pode mellorarnos. Castelao intentaba que esa arte nos mellorase. Iso non quere dicir que se consigue ese objetivo, pero a arte a veces pode influir en nós, e esa era a actividade que el fai. Por eso, cando en 1936 uns intolerantes se impoñen contra as armas, contra a democracia, contra a república e contra a autonomía, Castelao vai poñer a única arma que ten nese momento, que xa está moi cego, que é un lápis. E colle un lápis e fai 3 álbums de guerra. Son os álbums de guerra que fai en Valencia en 1937, que os pon ao servicio da República. É un Castelao moi preocupado pola xustiza, un Castelao por pedir que as democracias do mundo reparen nas atrocidades que se están cometendo en Galicia e por extensión en España, e ao mesmo tempo eses álbums recorren o mundo, son traducidos a distintas linguas. Castelao forma parte dos selos da República coas imaxes da derradeira lección do mestre, é o Castelao máis internacional, que é o Castelao que expón en Moscova, que é o Castelao que expón esas artes en eses álbums en Nova York, na Habana, na Argentina, en Montevideo. É o Castelao máis universal, é o Castelao que puxo a súa arte ao servicio dunha causa xusta, ese Castelao que ao final fixo que cos seus dibuxos e coa súa literatura nós sexamos máis galegos e sexamos mellores. Moitas gracias. Deixeilles aí uns minutiños por se hai algunha cousa que poida Como ben sabes, Seixas, este ano, a partir do abril, na nosa academia se dedica ao Día das Artes Galegas a Isaac Díaz Pardo. Sí. Por o que ti contas de Castelao, eu creo que no concepto de arte útil que distingue hai moito en común con Isaac Díaz Pardo e a actitude que ten Isaac cando abandona a cultura e... Sí. Bueno, primeiro, Isaac Díaz Pardo coñecemos. Camilo Díaz Baliño de Ferrolán, ven para a Coruña, é un home que quere vivir da arte. É escenógrafo, é diseñador, é deliñante no Concello de Santiago, vive ali na Rúa das Hortas, e pasa de tradicionalista a galeguista. Entón Castelao tiñalle moito afecto, sobre todo a Camilo. Os creadores da arte nacional galega son Camilo Díaz Baliño e Castelao. Moitas iconas que usamos na arte galega, o dolmen, a anta,
a Cruz de Santiago, a Vieira en Santiago, forma parte, as letras que vai deseñar Castelao, as letras que deseña Camilo Díaz Baliño, forman parte deses dous, ese equipo que crea eses elementos que teñen todas as nacións e cos que nos identificamos, as letras de Castelao ou esas imaxes que van a aparecer na revista LAR ou no Parlamento Galego na vidriña. Entonces había un afecto entre os dous. De feito, as cartas que donde el lle protesta porque lle manipulan os dibuxos en el ideal gallego dirixellas a Camilo Díaz Baliño. Entón tiñanlle moito respeto. Isaac era un meniño cando Castelao entraba polo taller ali na rúa das Hortas usa en 1936 Castelao xa non dispón de moito tempo e os dibuxiños, os cartéis que fai para o Estatuto da Autonomía, o dibuxo de Castelao que coñecedes todos aos escravos da greva e outro que o da vaca muxindo que é sacado del barbero municipal de decembro de 1910 entregalle un esbozo que nos fai a Isaac pon Castelao, pero foi Isaac o que fixou eses dibuxiños, pasounos o cartel. En ese momento Isaac Díaz Pardo móvese xa coas xuventudes socialistas que xa se están máis cerca do PC e entón consideraba Castelao veuno ali protestoulle, porque ademais Ángel Casal chegou un momento que lle tiña os panfletos que facían estes rapaces, pois tiñan que pasar polo Concello, registralo e tal, e el non o facía, entón chamaronlle a atención, el sempre dixo que lle chamou sodes unhos reaccionarios, chamoulle a Castelao e a Ángel Casal. Entón, coñeceronse coa diferenciadade. Eu creo que é consciente, sobre todo despois, cando vai a América moito máis tarde, da trascendencia que ten a figura de Castelao e de buscar esa arte útil. Por eso, Camilo Díaz Baliño, Isaac Díaz Pardo é unha excepción. É unha excepción porque é ese empresario, que é un empresario europeo, ese emprendedor que cree que se pode conxugar cultura, con empresa, sentido práctico con sentido estético, a utilidade da cerámica ou da louza, ao mesmo tempo ter unha editorial. Eso podría ser normal en Barcelona, ou adoita ser normal en Barcelona. Non é tan normal en Galicia. En Galicia temos unha burguesía, temos un empresariado que moitas veces é moi competente gañando cartos e son admirables nesa capacidade que teñen de ser grandes empresarios e merecen todos o noso respeto, pero a veces non son quen de conxugar esa arte ou ese diñeiro con un ben social. Hai excepcións, temos que recordar que hai moita filantropía, non queremos falar de García Barbón ou de Policarpo Sanz ou moitos personaxes vinculados coa cultura galega que Enrique Peinador que os hai, non? E xa non digamos os emigrantes coas escolas de emigrantes. Pero eu creo que Isaac Díaz Pardo colle esa admiración por Castelao, sabe que é un home que crea unha arte galega que a pon ao servicio de Galicia e é certo que encargouse de publicar todas as obras que puido na súa colección de documentos para a historia contemporánea, fíxolle un cartel de cego para divulgar, protestou cando no ano 84 trouxeron o seu resto porque consideraba que Castelao era unha persona que merecería outro tratamento porque era republicano, porque era un símbolo de Galicia. Hai unha admiración de Isaac Díaz Pardo por Castelao e evidentemente dedicoulle precisamente na antoloxía na colección de artigos que ten moitos números a Castelao. Protestou pola entrega das medallas Castelao, é dicir, Castelao era un símbolo de Galicia e era unha das persoas admiradas por Seoane unha vez que desaparece na Argentina Castelao e por Díaz Pardo. Castelao era pailes o fundador da arte galega, como era tamén para Carlos Maside, que era outro admirador dese gran mestre que se chamaba Castelao. De tal maneira que Castelao, cando o chaman para colaborar en Faro de Vigo, en 1930 e pico, xa di, está Carlos Maside, en el pueblo gallego, está Carlos Maside, eu só vou facer relatos literarios. Quer dicir que son conscientes da súa grandeza e de que se abriu un camiño antes, despois de Castelao, que xa empeza a ser diferente e todos recoñecen esa débeda. Hola, buenas. Boas.
Bueno, foi pouco ben enterado do tema de que en Castelao quería poñer no escudo en galego a serea dos mariños. Entón, sei pouco sobre Sí, tema, contos, gustaría contos. saber algo máis. Castelao era dunha familia moi católica. Falei antes da importancia da Igrexa, que a Igrexa apostou pola imaxe, apostou pola arte. As obras excelsas que temos na cultura galega son todas principalmente religiosas, non temos arte profana hasta despois de 1835. Hai algunha, pero moi pouca. A Igrexa marcou moito a cultura galega. A Igrexa non existe nobreza laica, existe nobreza eclesiástica. Media Galicia era dos mosteiros galegos. Media Galicia, os señoríos eran todas propiedade da Igrexa ou dos cabidos. Eran unha fortuna inmensa o que eles recadaban. Con eses cereais, con esas castañas, con ese viño do Ribeiro que collían, pois podían facer o que fixeron en San Clodio, en Monte de Ramo, en San Estevo de Ribas de Sile. É dicir, era unha potencia que podía contratar os mellores músicos, os mellores arquitectos, os mellores canteiros, polo cual tiñan moito poder e tiñan moita autoridade, e ao mesmo tempo podían dicirlle: faime un San Antón, ou faime unha Santa María, ou faime un cruceiro, ou faime o que sea, pero o programa religioso era dirixido pola Igrexa, porque era a que pagaba. Por eso temos unha arte eclesiástica excelente, a pesar dos deterioros que sofreu coa desamortización e con moitas outras afrontas que recibiron. Pero esa Igrexa que en 1935 recibe a desamortización, quedou aqueloutrada, quedou descolocada, porque desde o ano 456 que lle dixen antes, eran os aliados do poder, eran os que tiñan o máximo poder. Tiña máis poder a Igrexa co rei. Era raro que houbera en Galicia cidades de reguengo, entre elas a da Coruña, que o era, pero ainda así tiñan que pagar alcabalas ou tiñan que pagar os froitos do mar a esa Igrexa tan poderosa. En 1811, nas Cortes de Cádiz, acordan acabar cos señoríos e formar un Estado liberal. Van facer unha serie de reformas que van a levar a formar ese Estado liberal, crear as diputacións, facer un reparto xa monetario, que non sepa. Entón a Igrexa perde parte dese poder. Despois, na desamortización de Madoz, en 1855, tamén volve perder parte dos seus predios, tamén perden os décimos. Entón a Igrexa, nese momento, vese como desposuída ou como que non foi ben tratada, a pesar de todo o que tiña, non? Pero consiguen negociar co Estado un concordato en 1851 con Roma. E o concordato é, bueno, pois nós vamos a apoiar o liberalismo, pero a Igrexa vai seguir adoutrinando, todas as escolas e seminarios vai seguir dirixindos a Igrexa, os xesuítas vai seguir mandando, de tal maneira que os donos do ensino, da catequese, do bautizo dende que naces ata que te enterras, sempre estás en mans da Igrexa. A Igrexa seguiu configurando e formándonos a todos. Entón, esa Igrexa ve unha grande oportunidade en 1936, cando as forzas reaccionarias, cando os monárquicos, cando os intolerantes decidiron atentar contra un goberno lexítimo. E dice, este é a nosa porque imos a ir contra ese Estado que se declara laico, contra esa república que queren montar institutos laicos, e escolas laicas. Entón a Igrexa alíase inmediatamente co poder, de tal maneira que o arcebispo de Santiago xa en 1836 di: isto é unha cruzada, temos que apoiar a Franco. E apoiaron sin ningún tipo de dúbida, non hai crítica ninguna. Pídenlle aos cregos que si teñen que falar das persoas que eran republicanas ou que eran comunistas ou que eran progresistas, que os delaten, que avisen de que non den ningún paso a favor desas persoas. A Igrexa foi
nefanda, foi, non sei palabra máis atroz para usar por unhas persoas que en vez de facer o ben fixeron o mal. E esas noticias chegaron a Castelao. Castelao ten un dibuxiño dunha muller diante dun crucifixo que din: non me fan xustiza, Señor. A Igrexa vendeuse o poder, que ixo recuperar o poder, xa non o podera conseguir no carlismo. Entón Castelao foi consciente de que a Igrexa non cumpriu con ese papel que lle correspondía, que traizoou o povo galego, que traizoou os seus fiéis, que non seguiu as directrices que mandaba Roma, que non buscou a paz, porque ainda que se intentou por algunhas mediacións internacionales que se pudera parar esa guerra e que intermediara a Igrexa veu unha oportunidade para eliminar os republicanos, para eliminar os progresistas, para volver ao matrimonio católico, para suprimir o divorcio. Entón a Igrexa veuse encantada, aliada coa espada da intolerancia. E Castelao iso non lle gustou nada, que non era precisamente o máis católico, que era moito máis católico que Camilo Díaz Maliño, era inmensamente católico Vicente Martínez Risco, que volve a poñer o crucifixo na escola, e moitas máis, e era Otero Pedrallo, menos, pero máis, fora moito máis Antón Losada Dieguez, que casi era carlista, había moita máis xente que o era. Pero Castelao, esa actitude da Igrexa doeulle moito. Entón, como vía que había o escudo co pon ou coa Eucaristía, que facía alusión ao Santísimo Sacramento exposto na cidade de Lugo, pois propuxo que se fixera un novo escudo en 1937 nunha revista que se chama Nueva Galicia. Di, o novo escudo de Galicia ten que ser ese. Entón deseña o escudo dos mariños e pon ese lema que pon: denantes mortos que escravos. É dicir, el está contra esa Igrexa porque foi unha Igrexa que traizou aos seus fregueses e ao seu povo. Pero é unha proposta que el fai. Ora hai moita xente que o debuxa, que o leva tatuado, hai versión femenina de nantes mortas que escravas, que xa vin algún brazo de algunha muller. É dicir, Castelao pois sigue tatuando a moitos galegos. Perdón, pero por que esa idea en particular? Eso colleu no... Vale, sí. Vale. Porque en Rianxo hai unha colección de 36 escudos polas casas nobiliarias, e ao mesmo tempo, unha vez falando con Fernández Oxea, con Ben Chosei, con Bonzabrei, propuxeronlle facer un estudio dos escudos heráldicos que se publicou despois. Entón, colleu eses dibuxos, así como el estudaba as cruces de pedra en Galicia, os outros estudiaron os escudos, e dentro desas imaxes, gustoulle esa imaxe da serie dos mariños, e colleu esa figura. Pudo coller calquera outra, pero debeu facerlle gracia. De todas maneiras, non deixa de ter a súa ironía, porque, según un estudo de George Steiner, a xirea é esa música que quixo escoitar Ulises xunto no barco, que non renuncia a ela taponándose os oídos con cera, porque é esa música que é sempre difícil de aguantar ou de resistir, e hai unha seducción por parte dela. Entón Steiner defende a teoría de que a mellor música é o silencio. Mira, unha pincelada. Luis Xoane Castelao. Wow, que bo. Unha pincelada. Que bo. Wow. Eso é para outra conferencia. Bueno. Cando que irades. Son casi vidas ou unhas miradas entrecruzadas. Teñen moito paralelismo. Hai unha diferencia de anos, porque Xoane nace no 10, Castelao no 86, pero nacen, un vai á emigración de pequeno, outro nace na emigración, volven a Santiago, estudan no mesmo instituto, pero en edades diferentes no mundo Mazarelos, van militar no republicano, van militar no Partido Galeguista, van colaborar con Ángel Casal e van a ser ilustradores. Hai unha admiración de Seoane Carael. Ao mesmo tempo, Castelao, Seoane corrixiu probas na editorial Nós de Castelao. Castelao vai regalar non a él, sino a Maside, a colección que ten da revista de Asie de Ver, dos caricaturistas. Entonces, cando presenta a obra esta de
Os vellos non deben namorarse, que fai unha lectura, fai un comentario favorable na nosa terra, que firma con ese de Seoane. Forma parte da lectura que fai en privado de os vellos non deben namorarse a un grupo selecto. Ese Seoane, que tamén quere ser artista, vai ser outro polímata, é dicir, esa persoa que se vai mover moi ben na literatura e vai se mover na arte, e vai ser un gran ilustrador. E Castelao vai ser o que Seoane, perdón, vai ser o home que vai a preparar xunto con Salvat unha obra que se chama Castelao e a súa época, que se vai representar en Coimbra, que é censurada, fai os manequíns, fai unha xerra de Castelao para Sargadelos, fai outras ilustracións de Castelao, escribe un libro que se chama Castelao Artista. É dicir, Seoane é o gran admirador e o gran valedor de Castelao, de tal maneira que cando en 1950 desaparece Castelao, a grande figura na Argentina despois de Castelao para a colectividade, pero sin ese labor tan político, pero sí tamén político, é Seoane, de tal maneira que casi Seoane pode ser ese continuador de Castelao, ese home que se inserta máis na realidade argentina, porque cree que hai que dialogar ca arte argentina, cos intelectuales argentinos. Castelao estaba máis encerrado no mundo do exilio e da emigración, e vai ser ese home que moitas veces en Argentina pois sempre din, pois es escritor argentino, es pintor argentino, pero hai unha admiración moi grande. Sí, sí. Miguel, en Seoane hai un plus moi importante en relación co tempo. Castelao, en relación co tempo, que é a teoría da arte que Seoane ten, sí, e Castelao non ten. Seoane pinta o melón, sí, e porque sabe que hai os girasoles de Van Gogh, sí, e sabe, non o sabe, pero podía saber que hai os limóns que pinta Antonio López, ou o plátano que pinta Andy Warhol para a portada. A teoría da arte está aí. Castelao non. Castelao é un arte e militancia, un arte e compromiso, buscando a arte galega. Eso, ante todo, é eso. Pero, indudablemente, faltalle unha teoría que as formas comunican. O limón e incluso do propio Murillo, esos melós que ten, comunican para a teoría da arte que Castelao non tiña. E logo hai algunha cousa que decir aí, en base tamén, como non arrisco é un gran teórico metido en arte contemporáneo, meteu a Castelao nun mundo que sabría o simbolismo, o realismo máxico, que é o que caracteriza. E en ese realismo máxico, di o Risco, para a teoría galega hai dous punteiros: o mundo céltico, a interrelación paisaxe-paisanaxe, o panteísmo, e outra cousa, o mundo cristiano. E ollo, quitar as orelleiras, non o mundo cristiano de mea culpa, o de Basilio Álvarez, que era un cristianismo de liberación. Pero claro, Castelao vaise co Frente Popular, sí, rompe co escudo do Grial, sí, escudo de características celtas, e mete a fouciña Castela. Pero ao final Castelao, no Alba de Gloria, recolle todo ese simbolismo, ese realismo máxico que viña das teorías de Mondariz e de Risco e de tal, igual que recolle as cruces de pedra na Galicia, que quedaran, e ali dio moi ben, eu deixei isto que quería, porque me tuven que meter a causas moi duras que acabaron cos meus irmãos. Eso dio no prólogo, cando no ano 49 recolle as cruces de pedra. Xo dixo Eduardo Blancamor. Sí, porque fai a edición das cruces. Vale, Eduardo, efectivamente, con Seoane, Luis Seoane é o que prepara a edición das cruces. Decía Eduardo Blancamor que era moi fino. Unha cousa é Risco, unha cousa é Otero Pedrallo, outra cousa é Losada de Llegue. E Castelao é xa outra cousa, porque Castelao é fillo dun mariñeiro. Nace nunha casa pobre onde os pais son artesáns e dedícanse á carpintería. Non é dieste que está vive nunha casa un pouco máis arriba, onde ten un irmán que vai ser cónsul, que ten familia en Montevideo.
donde unha irmá, Olegarita, ainda non contamos a anécdota de Olegarita, que era a muller que estaba enamorada de Castelao, toca o piano, traduce do inglés. El tiña un cónsul en Inglaterra, foi alá a visitalo, aprendeu inglés, tocaba o piano. Castelao é o neno que vai á escola descalzo, con esas boroas de pan, é o home que vai conseguir conectar co povo, vai facer unha grande literatura. Risco, Losada Diéguez case é fidalguía, é un home dun pazo. Otero Pedrallo ten 2 pazos, forma parte desas figuras fidalgas que ao final pasáronse po ensino para poder manter esa realidade e manter esas. Eran rendistas, pero Castelao non. De tal maneira que esas familias eran un pouco, para min, máis conservadoras, moi integradas en Galicia, na tradición que, como di moi ben Felipe Senén, entra desde Pristiliano, o agrarismo, aquel mundo. Algúns son máis democráticos que menos democráticos. Para mí a grandeza de Castelao é que é un demócrata, é un home que considera que ten que coller a clase excluída, sexan os labregos, sexan os mariñeiros, sexan os negros ou os chineses de Nova York, e hai que ennobrecelos e hai que metelos na política. Para mí ten un dibuixo precioso que publica na nosa terra, aquí na Coruña, donde se ve un home moi alto, con un gorro de bolchevique e con un coitelo na boca. E pon algo así como: vai vir o bolcheviquismo a Galicia. Eso a risco escorrentaríalle. A Otero Pedrallo menos, porque non queren unha cultura materialista, non queren que Galicia perda a súa espiritualidade, non queren que perden esa tradición cristiana. E o pé de Castelao di: e que importa se ven falando galego? Ese é Castelao, é dicir, non nos neguemos o de fora se nos beneficia, non renunciemos a algo que nos pode ser útil, non cerremos os ollos á democracia, ao feminismo ou o que sexa. Para min ese é o que fai que Castelao siga sendo vivo, porque ao final era un demócrata e creía que había que estar cos tempos. Para min ese é o gran mérito. Bueno, oiches todos moi convencidos e moi ben ilustrados, moi ben ilustrados. Non trouxen imaxes. Non fai falta, non fai falta. Que traer un PowerPoint. Sempre me acordo de ti cando me falas da inauguración de Augusto Otero Pedrallo, que aquí a protestar porque estaban casilando.